Unha viaxe no taxi de Martín non remata ao chegar ao punto de destino. Antes de marchar, este taxista meco comprométese a agardar a que as súas clientas estean dentro do portal da súa vivenda. Trátase dunha iniciativa persoal que busca apoiar a aquelas mulleres que sintan medo pola noite. Gústame esperar, basicamente gústame esperar, se nunha zona así moi apartada que non hai luces, pois, oi, miro só coas luces do coche, mentre estou aparcado, xa lle dá esa seguridade que se marcho e queda unha zona moi oscura ou que sea, pois mira, pois sempre lle axuda, polo menos a non ter ese medo no corpo. Martín explícanos que hai tempo que agarda que as mozas entren na casa, di que tomou a decisión de poñer este cartel porque moitas veces xa eran as propias clientas as que lle pedían que esperase. Xa mo teñen pedido, antes de ter o cartel había chicas que si de noite si como pedían, que se podía esperar no portal. O cartel leva tan só unha semana pendurado no salpicadeiro do seu coche. Nestes días xa recibiu numerosas felicitacións por parte dos seus clientes. Que me parece unha idea moi boa, eso, que hai moitos, coméntame que en outras cidades de España que sí que o fan e que está moi ben, que deberían de facelo o total de concellos, de taxistas de todos os concellos de todos lados, evidentemente. Martín agarda que a súa iniciativa sirva para que moitos outros taxistas tomen conciencia. Algúns xa se interesaron pola medida. Teño un compañeiro que mesmo onte me chamou, paseille o logo que teño, enviéillo porque el vai facelo mismo en Ribadavia. Un compañeiro meu de Ribadavia vai facer o mismo logo que teño eu para poñer no taxi tamén como unha iniciativa propia ali en Ribadavia, que tamén que non teñen ese servicio, e a partir de agora por si o van a ter a él. Ademais do taxi de Martín, na nosa contorna hai outras localidades onde se aplican medidas semellantes. É o caso de Cambados, onde os taxistas da vila tamén inclúen nas súas viaxes este servizo, e todo para garantir que todas as viaxes rematen con final feliz.